xente que está traballando na cultura e pode vivir dignamente da cultura e potenciarnos como povo, e creo que iso é moi importante tamén. Todos eses recoñecementos que estamos conseguindo e os que nos quedan, eses premios a nivel, por suposto a nivel galego, pero tamén a nivel nacional e internacional que estamos acadando, ao final iso é unha consecuencia de todo o traballo que se está facendo. Eu quero poñelo en valor, a potencia do noso sector cultural, e orgullosos e orgullosas que nos fai sentir. Efectivamente, Galicia calidade é un resumo de moitísimas cousas, e se queremos falar de calidade, hai tantos e tantos exemplos da cultura, da lingua, de todas as artes que se fan en Galicia, que son, efectivamente, Galicia calidade que nos fan sentir tan orgullosos que hai que premiarlos. Quero agradecerlle aos 8 premiados de hoxe o seu labor, e a través deles a tantísima xente que non pode ser premiada, que xa foi, que pode serlo noutros anos, pero que, de logo, o merece, igual que estes 8, por